A Conselleira de Medio Ambiente destaca o paso adiante que dará Galicia coa xestión do seu litoral. A Xunta asumirá a competencia o vindeiro 1 de xullo. Conta atrás para que a Xunta asuma as competencias do litoral. Xa o pasado mes de maio, o Goberno Central aprobou o decreto para ceder a Galicia á xestión do litoral dende o 1 de xullo, un feito que o Executivo Autonómico definiu de histórico. Non é que se trate só de unha transferencia en 17 anos, senón do tipo de transferencia. As competencias son asumidas directamente pola Xunta de Galicia, pero foi a propia Xunta de Galicia, foi Galicia quen lle abriu o camiño ao resto das comunidades autónomas para que poidan facer esa xestión integral. Ato de agora, é certo que, pois Cataluña xa facía certa xestión, pero non ten unha lei como a que ten Galicia. Nos pasamos a ter o control de 86 concellos, porque se incrementaron 4 debido a que analizouse todos os concellos que teñen dominio público marítimo terrestre e iso supón, que xa estamos traballando. Afirma que a Xunta xa parte dunha base antes de asumir as competencias cando remate o mes de xuño. Partimos da lei e despois é que dende a aprobación da lei ato de agora pasaron 2 anos e, polo tanto, pois xa temos estudios para a creación dunha gran senda que vai dende Ribadeo ata Guardia. Son un total de 1.313 kilómetros os que xa temos estudiados. Tense que crear unha comisión onde haxa 3 persoas da Xunta de Galicia e 3 persoas do Goberno Central porque nos teñen que pasar todos os expedientes, hai que supervisar esos expedientes. Eses expedientes están en papel, co cal é que o que temos que facer é escanealos, hai un traballo tremendo. Que hai que acometer, Vázquez afondou en diversos obxectivos que ten o goberno galego, como é desestacionalizar o turismo. Queremos ter, pois eses hoteles, pequenos hoteles o carón da costa de máxima calidade e xunto con eso, pois outros estudios de integración paisaxística para a hostelería, para os denominados chiringuitos. Non queremos clonar un chiringuito e que todos sexan iguales, porque nada ten que ver a Costa da Morte, por exemplo, coas Rías Baixas, pero sí que se saiba o tipo de materiales que poden utilizar, as cores que poden utilizar, sin esquecernos, por suposto, de algo fundamental como é a cadea mar-industria. Un traspaso que afirma chega tarde, xa que neste tempo varias empresas asentadas no bordo litoral galego optaron por irse ao país veciño. E outras non fixeran as inversións necesarias para cumplir incluso coas mellores técnicas dispoñibles á hora de que as emisións fosen menores. Galicia, dende logo, non pode vivir de costas ao mar. Galicia vive do mar, hai un sector moi puxante, ese sector é o que mellor cuida a nosa costa e o sector mar-industria é estratégico para nós e, polo tanto, vaise poder ampliar estas empresas e vanse poder asentar as empresas que unha das características, por suposto, é que teñan pois a necesidade de captar auga do mar. E que esa auga se devolva de novo ao mar depurada. Ademais, destaca que agora estas empresas contarán coa máxima seguridade xurídica. Era o que non tiñamos ato de agora, ademais unha sentencia moi clara que foi ao Tribunal Constitucional. O resto das comunidades autónomas están facendo casi un copia e pega do que fixemos en Galicia. As comunidades autónomas, así o di Europa, a rexión somos o suficientemente maduras. E se Galicia está como está, e digo está como está porque somos a comunidade autónoma que máis reduciu as súas emisións contaminantes desde o ano 1990, non é froito da casualidade. A Consellería de Medio Ambiente tramitará a consulta pública o anteproxecto que regulará o trámite unificado para os permisos de actividade no litoral, todo para simplificar e axilizar os permisos e autorizacións precisos para desenvolver calquera actividade na costa.